Bueno, para xogar o xogo da virandela hai dúas fases. Unha primeira, na que se empregan os dados de cores e na que os peóns teñen que conseguir dar unha volta ao redor do tabuleiro, ao redor do pau, e colocarse na zona negra da súa cor. Van na dirección que marcan as flechas que están nas esquinas. Para iso, tiranse os dados de cores e vanse movendo segundo as cores que aparezan nos dados, pero na orde que se queira. Neste caso, se eu laranxa, laranxa, verde, pode ir laranxa, laranxa, verde, laranxa, verde, laranxa, ou na orde que se queira. Por exemplo, aquí diante, vale, podes mover calquera peón. Neste caso, temos o azul clariño, que pode ir laranxa, verde, laranxa. Entón, este movería laranxa, verde e laranxa, e colócase na cor que lle saia. O xogador que tira os dados pode mover calquera peón. Logo tiraría outro xogador. Neste caso, saiu azul, azul, azul. Sempre hai que intentar mover cos 3 dados. Se non é posible, móvese con 2. E se non, con 1. Neste caso, había que buscar 2 azuis seguidos para poder mover. Poderíamos mover, por exemplo, o rosa. Pode ir o seu azul e o azul que está aquí. Azul, azul. Os peóns van saltando así, tirando os dados e movendo as combinacións. Laranxa, marelo, laranxa. Saiu agora nos dados. Pois buscamos, hai aquí un marelo, laranxa, laranxa. E van dando voltas ao redor do pau. Nalgún momento acabarán todos na súa zona negra, e mentres iso se fai, estas cordas vanse entrelazando. Cando todos os peóns están na súa zona, comezaría a segunda fase do xogo, que se xoga co dado de puntos. Ímolos poñer todos agora para ver como se fai. Irían todos para a súa zona, saltando pouquiño a pouco. Tanto ten que a corda quede por riba ou quede por baixo. A idea é que se vayan entrelazando como se fósemos facendo nós. O rosa para aquí e o azul iría para a súa casilla. E faltanos o azul clariño. Neste caso, como fixen eu á man, quedou demasiado atado. Normalmente fago un debuxo diferente. Neste caso, están todos aquí mesturados. Agora comezaría a segunda parte, que é o verdadeiro xogo da virandela, que é conseguir xirar en dirección contraria seguindo estas flechiñas de aquí ata volver á posición inicial. E para iso, se a primeira parte era de agudeza visual fixándose nas cores, nesta segunda parte as cores non importan. Podemos poñernos en calquera das 3 casillas, nunca na casa dun peón porque quedaría ocupado, e xogase co dado de números. Tírase. Eu neste momento podo facer 3 movimentos. Nesta fase é moi importante que nos axudemos todos, porque eu podo ver algo que os demais non vexan ou ao revés. Temos que conseguilo entre todos. Eu vou ir dando voltas á virandela e vou ver cal é a corda que está por riba. Neste caso, vexo que a que está por riba de todas é a azul clariña, que é a que está atando a todos os bonecos, entre outras cosas porque foi a última que movín. Entón vou mover esta. 1, 2 e 3. Podo mover un mesmo peón 3 veces ou podo mover 3 peóns, o que eu queira. Se eu sacase un 6, por exemplo, podría facer así, 4 movimentos con este, e logo, como vexo que o azul escuro tamén está molestando, pois movo o azul escuro, 5 e 6 movimentos. E así, pouquinho a pouco, vanse ir movendo as cordas. Logo tira outro xogador, outros 3 movimentos. Eu teño o amarelo, que está aquí moi enriba, que está enriba destas cordas, e entón vou mover o amarelo e fago 1, 2, 3. Pouquinho a pouco vanse ir desfacendo os nós. En algún momento irán saltando, este vai por aquí, vanse colocando e volverán á posición inicial. Si se consigue volver á posición inicial, o xogo terá rematado con éxito. Se non se consigue, considerase que
un ensaio. Pode ser que en algún momento, como fixen así á man, quedou enlazado un pouco extraño, pero quero poñer un exemplo que aparece nas instruccións. Imaginade que este está aquí e que o verde está ao redor do rosa na mesma casilla. Aquí o verde e o rosa están enganchados, pero están na mesma fila, no mesmo brazo. Entón o verde podería dar voltas ao redor do rosa ata soltarse e logo continuar camiñando, sin que iso supoña un gasto de turnos. En cambio, se o rosa estivese ao redor do lila, pero que está no brazo xusto anterior, neste caso, só se está no anterior, tamén se poden desfacer os nós, pero gastaríamos un turno. Por exemplo, eu podo facer así, darlle voltas e fago un movimento, 2, 3, os que queira. E ese sería o xogo, conseguir que todos os peóns volvan á posición inicial.